O delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, desprazouse esta mañá ata Noia para anunciar a licitación do proxecto de reforma da Ponte de Ceilán. Nunha xuntanza cos alcaldes de Noia e de Outes, os dous municipios que conecta a infraestrutura, explicou os principais detalles da actuación, presupostada en algo máis de 200.000 euros. E ademais de sustituir as barandillas no tema da limpeza integral de todos os restos de musgos e de plantas existentes nos bordes exteriores ao que é o taboleiro da propia ponte, a retirada da barandilla, pero non é unha retirada tal cual, senón, esa retirada hai que facelas con moitos cuidados. Unha vez que se corta, a base do pé do hormigón, hai que demoler tamén de forma manual cada unha das bases hasta unha profundidade de 3 centímetros para que esa armadura, cos tratamentos que hai que dar, evitar que se siga deteriorando. Ademais da renovación desta estrutura, que tras 30 anos dende a súa construción xa resultaba obsoleta, a obra contribuirá a mellorar a seguridade viaria, especialmente para os peóns. Calquera que faga uso desa ponte, que pase por aí a miúdo, sabe que é un lugar por onde pasa moito tránsito rodado, pero tamén é un lugar por onde pasan moitos peatóns. É moi importante manter e mellorar a seguridade para que poidan pasar moi máis facilmente. Esta non será a única actuación que acometerá a Xunta para mellorar as comunicacións entre estes dous concellos, posto que se ven de contratar a realización dun estudo para a mellora e posta en valor de Ponte Nafonso. Unha ponte medieval con as características arquitectónicas que todos vos coñecedes, unha ponte sobre a que é necesario actuar para mellorar ese estado de preservación da mesma, na que é necesario actuar tamén para regular o tránsito de vehículos pesados a través da mesma e, sobre todo, unha serie de melloras que van a permitir mellorar tanto o aspecto estético como o aspecto estrutural e mellorar as condicións de seguridade tamén para os transeúntes nesa ponte. Ovidio Rodeiro anunciou ademais o inminente inicio dos traballos para a dotación de alumeado na ponte sobre a ría en Testal, proxecto que ascende aos 326.000 euros.